Sabes que é o municipalismo? Pois seguramente é a política que máis te afecta a túa vida e da que menos se fala. Porque cando sai da casa e atopas unha beira de rúa rota, cando esperas polo autobús, cando buscas aparcamento, cando queres unha vivenda accesible, cando o teu barrio está limpo ou está abandonado, iso non o decide Madrid, iso non o decide Bruselas, iso decide, pois, o teu concello. É aí onde entra o municipalismo. O municipalismo non vai de siglas, non vai de ideoloxías, non vai de debates eternos na televisión, vai de solucionar problemas reais, de escoitar a veciña, de coñecer cada bar, cada parroquia, cada rúa, porque quen mellor coñece Santiago que os veciños de Santiago. Desde UCIN Santiago queremos nun concello próximo, nun concello útil, nun concello que traballe para as persoas e non para os partidos, porque Santiago non é deles, Santiago é teu, porque xa é hora de que a veciñanza volva a entrar en Raxoi. UCIN Santiago, do rural ao centro, facemos